En primeiro lugar, queríamos poñer o marco global no que nos movemos. O aumento de problemas de saúde mental relacionanse no seu inicio, curso e grao de afectación con condicións de privación, de pobreza, de desigualdade e outros determinantes sociais e económicos da saúde. Por ese motivo, as crises económicas son épocas de alto risco para o benestar emocional da poboación, dos afectados e as súas familias. Son as conclusións as que chega a Organización Mundial da Saúde, non o decimos nós solamente. As enquisas nacionais de saúde que elabora cada 5 anos o Ministerio de Sanidade e as súas homólogas europeas mostran un aumento de problemas de saúde mental, sobre todo de tipo depresivo, nos últimos anos, máis acusado en Galicia con respecto ao resto do Estado. Isto é así tal que Galicia, xunto con Asturias, encabezan de lonxe as comunidades con maior prevalencia tanto de depresión como de ansiedade. Tamén son as comunidades con maior número de mortes por suicidio. Débese sinalar que a fenda de xénero é moi evidente na maior parte de problemas de saúde mental, do dobre nas mulleres con respecto aos homes e triplicando, segundo a clase social, descrita por actividade ocupacional, e nivel educativo. Un estudio epidemiolóxico encargado pola Consellería de Sanidade, un estudio galego, que foi entregado en 2015, aínda que foi publicado todavía en 2017, atopa que 1 de cada 5 galegos e galegas presentou ao longo da súa vida un trastorno mental, un 7% no último ano. Por orden de frecuencia, trastornos por abuso de alcohol, trastornos afectivos e de ansiedade. A magnitude da prevalencia de problemas de saúde mental contrasta coa infrautilización dos servicios de saúde. Só 1 de cada 3 persoas con trastorno mental contactan con servizos sanitarios, especialmente neste caso en atención primaria. Case a metade das persoas con trastorno mental de intensidade grave e 3 de cada 4 de intensidade moderada non acudiron a nin atención primaria nin especializada. Temos, por tanto, un problema de accesibilidade aos servicios de saúde. Aínda así, en xuño de 2018, e son datos da Consellería de Sanidade, 8.094 pacientes esperaban por unha primeira cita no servicio de psiquiatría. É un dos servizos con máis lista de espera, o que supón un atranco máis á hora de facer máis accesible a atención sanitaria. É dicir, as persoas tardan en acudir e cando acuden ao servicio sanitario teñen que esperar por unha lista bastante alongada no tempo. Por último, outro dato entre moitos que reflicte o aumento dos problemas de saúde mental nos últimos anos, como é o incremento do consumo de medicamentos. Entre os anos 2000 e 2012-2013, produciuse un aumento do 57,4% no consumo de ansiolíticos e do 200% de aumento en consumo de antidepresivos. Son datos da Axencia Española do Medicamento. Entón, este é o contexto do que partimos. Aumento moi importante dos problemas de saúde mental que requiren atención especializada. Aumento moi preocupante de mortes por suicidio. Aumento excepcional do consumo de psicofármacos, dificultades para acceder aos servizos de saúde mental e inaccesibilidade a tratamentos psicolóxicos, tanto na infancia e adolescencia como en adultos. A Organización Mundial da Saúde advertira que as políticas que levaran a cabo os gobernos en materia de protección social e sanitaria ían ser decisivas para mitigar os efectos das crises económicas a nivel nacional, de tal xeito que os países cun sistema de protección social máis sólido poderían mitigar moi significativamente o impacto da recesión económica na saúde mental. Sinalaban o exemplo de España e Suecia. No mesmo período temporal, viron que en España as taxas de mortes por suicidio aumentaban ou diminuían segundo o nivel de desemprego, mentras que en Suecia a taxa era constantemente decrecente independentemente do nivel de desemprego que había no país. A diferencia entre España e Suecia era que en Suecia teñen unha inversión 4 veces maior en políticas de protección social. En Galicia, no contexto da crise económica, o Goberno elixiu unha determinada política de xestión da crise, a cal era unha opción frente ao discurso do inevitable.
Foi a política de austeridade, baixo o mantra de facer máis con menos, un mantra que escoitamos os profesionais durante moitos anos, e detrás de terminoloxía como sostenibilidade, xestión, eficiencia, que daba unha idea de mercantilización da sanidade, por riba de outros principios como equidade, dereitos ou protección. Nos últimos anos fomos testemuñas dunha crecente involución das políticas sanitarias e o franco deterioro das condicións de calidade e seguridade na atención aos pacientes e tamén nas condicións laborais dos profesionais. Un primeiro efecto da chegada do Goberno Popular en 2009 foi a radical suspensión do Plan Estratégico de Saúde Mental, o primeiro e ata de agora o único en Galicia. Un plan que era coherente coas recomendacións da Comisión Asesora en materia de saúde mental que se fixeran en gobernos populares, tanto no 87 como no 97, seguindo os principios da reforma psiquiátrica, da Lei Xeral de Sanidade e das resolucións de organismos internacionais como a OMS ou a ONU, da que España é Estado membro. Despois de anos de opoñerse activamente á elaboración dun plan galego de saúde mental, o Goberno anuncia en 2017 a súa elaboración. Casi 2 anos despois, seguimos esperando por el, e temos sospeitas de que se vai a publicitar baixo a pantalla de participación e corresponsabilidade na súa elaboración destes sectores profesionais e asociativos, moito máis aparente a participación que real. Mais, a obsesión por recortar o gasto levou a restricción de facto de prestacións sanitarias, limitacións para o acceso á hospitalización psiquiátrica, acurtamento temerario da mesma con altas precoces, axendas sobrecargadas, curta duración das consultas e alta distancia temporal entre citas de seguimento, o que fai difícil unha adecuada, por exemplo, avaliación psicopatolóxica, unha avaliación do risco de suicidio ou de gravidade sintomática, ou poder dar un tratamento psicolóxico según os estándares recomendados. Estas situacións de aumento na listas de espera ou distancia entre consultas ou ben agravan e cronifican o estado clínico das persoas ou ben se ven abocadas a buscar solucións e dirixirse á sanidade privada en busca de axuda psicolóxica e psiquiátrica, o cual é un dereito, pero non pode ser por consecuencia dunha mala organización do servicio público. O punto culminante da temeridade que supón recortar prestacións básicas en saúde mental vímolo no ano 2014, cando tentaron pechar unha unidade de hospitalización psiquiátrica, a primeira vez que tal cousa ocurría. E o ano seguinte intentaron pechar 15 camas, bloquear, como se di agora, seguindo unha cadea perversa de accións. Controlando o acceso aos ingresos, a taxa de ocupación en planta diminúe, e tamén se falsearon datos de ocupación, o que confirma, comillas, a idea de que sobran camas. Conseguiuse frear ambos intentos coa movilización decidida de profesionais, usuarios e organizacións sociais e sindicais. Mais, a plantilla profesional está baixo mínimos. O certo que en Galicia xa estábamos nunha situación deficitaria no tocante a recursos asistenciais, sociosanitarios e de dotacións profesionais. Así o resaltaron os informes sinalados da Comisión Asesora en materia de saúde mental e que o Plan Estratégico 2006-2011 recollera para correxir esta situación, establecendo un cronograma de aumento progresivo de recursos asistenciais e profesionais. A día de hoxe, tendo en conta as previsións de ratios profesionais que se establecían no 97, que hoxe son datos conservadores polo aumento que sinalei antes das prevalencias de trastornos mentais, teremos unha plantilla de psiquiatras que alcanza o 68% do recomendado, falta un tercio. A dotación de psicoloxía clínica e enfermería en saúde mental está aproximadamente a un 50% do que debera terse alcanzado. E terapia ocupacional e traballo social son as profesións con menor dotación para atención en saúde mental, dun 33% e un 27% respectivamente. É dicir, estamos traballando entre un terzo e a metade de profesionais que deberíamos ter nos ámbitos psicolóxicos, sociais e de recuperación funcional, o que dá tamén unha lectura das prioridades asistenciais que pasan por un exceso de medicalización.
Desde fai anos, ademais, prodúcese un aumento constante de privatizacións encubertas de prestación de psicoloxía clínica a través de convenios con ONGs mediante becas ou contratos para dar atención psicolóxica en enfermedades avanzadas e cuidados paliativos, enfermedades oncolóxicas ou neurolóxicas ou vítimas de tráfico, mesmo en dependencias hospitalarias públicas. O Goberno galego está a privatizar servizos e no eido da rehabilitación psicosocial a atención descansa maioritariamente nas asociacións de usuarios e familiares, que teñen que realizar unha asistencia que debera darse desde a sanidade pública. Por outra parte, non se desenvolveron os recursos asistenciais previstos no Plan Estratégico de Saúde Mental. Especialmente grave a atención á infancia e adolescencia. Unha soa unidade de hospitalización psiquiátrica con 7 pírricas camas e sen equipo asistencial completo. Non hai hospitais de días para esta franxa de idade, por exemplo. Tamén resaltar a situación de atención psicoxeriátrica, ou ben non hai unidades específicas en todas as áreas, como estaba previsto, e nas que si hai, con frecuencia, non teñen a dotación profesional completa. A atención á infancia e adolescencia e a psicoxeriatría eran obxectivos reseñados nos documentos de prioridades do Sergas, do actual Goberno, pero continúa a ser extremadamente deficitaria, cos mesmos problemas sinalados de listas de espera, escaso tempo nas consultas e espaciamento inadecuado entre as mesmas. Algo totalmente contrario a unha perspectiva de prevención, atención precoz e reducción da cronicidade. A resposta asistencial nas franxas de idade máis novas non poden ser preferentemente farmacolóxicas. Este plan de austeridade, de recortes, de limitación de prestacións, só se pode executar se non hai oposición, polo que outra das accións que se levaron a cabo ten que ver coa elección de cargos intermedios de confianza que non puxeran trabas ás decisións de xestión. O Movemento Galego da Saúde Mental denunciou en varias ocasións funcionamentos antidemocráticos nos servizos, no que tiña que ver coa limitación da participación dos profesionais nas decisións asistenciais, a falta de información sobre indicadores de saúde, de plans, elaboración e seguimento de protocolos, etc. Para finalizar, cales son as implicacións máis graves da política actual en saúde mental en Galicia? 3, diríamos. 1. A decisión de reducir as políticas de protección social e sanitaria, contrariamente ás recomendacións internacionais en tempos de crise e recesión económica, levou a un aumento da desigualdade social, o empobrecemento e a exclusión social. As persoas con trastornos mentais graves, peor. É a dobre desventaxa social, pobreza e discapacidade, é dicir, canto máis necesidades tiñan, menos recursos houbo. 2. A situación de precariedade en persoal, recursos asistenciais e organización dos servicios levan a un risco aumentado de perda da calidade dos coidados e da seguridade das persoas atendidas. Por exemplo, cando hai unha soa profesional de turno de noite para atender a toda unha unidade de rehabilitación, como pasa en Vigo, as posibilidades de que ocorra algo grave aumentan. Cando as plantillas profesionais en unidades de hospitalización psiquiátrica están baixo mínimos e, ademais, móvese o pouco persoal existente a outras unidades médicas nunha mesma mañá, aumentan as posibilidades de que ocurran feitos moi penosos, como mortes por suicidio, accidentes ou agresións ao persoal. Cando nos servizos non se facilita a participación democrática dos traballadores e usuarios, non se fomenta a cohesión dos equipos, tamén se perde a calidade do traballo. E, por último, e máis grave, estamos expostos a unha violentación inaceptable de dereitos fundamentais. Falamos, por exemplo, do informe emitido polo Mecanismo Nacional de Prevención da Tortura, que depende do Defensor del Pueblo, no ano pasado, sobre o Hospital Psiquiátrico de Conxo, que conclúe: insuficiente protección de persoas incapacitadas baixo a tutela da Xunta de Galicia. A Funga ten unha plantilla mínima que non pode asegurar a atención necesitada polos seus tutelados. Instalacións obsoletas e inadecuadas para persoas que están a vivir permanentemente nese espacio asistencial. Inadecuado rexistro e documentación das actuacións asistenciais, que son garantías do respeto dos dereitos dos pacientes. O que non está rexistrado non existe. Uso da contención mecánica como castigo e en condicións non adecuadas. E tamén probable utilización dos psicofármacos como contención química.
O Movemento Galego de Saúde Mental ten denunciado as consecuencias do proceso de externalización de pacientes dos hospitais psiquiátricos ás residencias que non están preparadas para atender as necesidades complexas de persoas con trastorno mental grave, ou das que non se teñen un seguimento da evolución deste proceso de externalización. Se externalizaron servicios e se externalizaron persoas. Nos últimos meses coñecemos incluso que algúns pacientes retornaron ao hospital psiquiátrico dende os centros concertados, sen coñecer os motivos destes retornos, pero sospeitando que poden ser por cambios nas condicións do concerto e non por razóns clínicas. Finalmente, a existencia de prácticas de contención mecánica, incluso habitación específicas para tal uso, de carácter mixto, homes e mulleres, como ocorre en A Coruña, vulnera os principios fundamentais de dereito da intimidade, dignidade, integridade persoal e liberdade. Está considerada como unha vulneración dos dereitos das persoas con discapacidade e desde hai moitos anos a súa abolición é un obxectivo compartido por amplos sectores sociais e profesionais. E a restricción no seu emprego e salvagarda escrupulosa dos dereitos humanos e a dignidade das persoas que padecen trastornos mentais é avalado por organismos internacionais como a ONU ou o Consello de Europa. En datas recentes, o Movemento Galego de Saúde Mental presentou ante a Fiscalía a cuestión das contencións no Servizo de Psiquiatría da Coruña. Porque é un signo de enorme atraso, desleixo e irresponsabilidade por parte do Goberno galego non avanzar no cumprimento das decisións que o propio Estado rubrica perante organismos internacionais. Este é o panorama da atención á saúde mental en Galicia neste momento e que, bueno, sombrío, se non somos quen de darlle a volta á situación e mellorala. Por a miña parte, nada máis. Gracias. En primeiro lugar, aos ilustres señores deputadas e deputadas do Parlamento de Galicia polo seu convite e pola confianza nas capacidades que eu modestamente podo poñer de manifesto nesta tarde de hoxe. Eu vou a falar de exclusión, que é un título enorme, con moito peso. Un título que decidí deliberadamente por cuestións de tempo de enfoque estreitar. E pido desculpas polo estreitamento. Pido desculpas ás persoas que me teñen convidado a esta comisión e pido desculpas ás persoas usuarias. Hoxe vou a facer un exercicio de síntese e de foco e vou a deixar fora moitos colectivos e moitas persoas que merecen voz e que deben ter voz neste Parlamento. Mencionareinos ao final da miña exposición. En todo caso, eu voume centrar na exclusión legal das persoas migrantes no noso sistema de saúde, derivada dos recortes e da crise económica e, sobre todo, ante todo, o Real Decreto 16/2012, de 20 de abril, titulado de Medidas urxentes para garantir a sostenibilidade do Sistema Nacional de Saúde. Un Real Decreto co cal o Estado español e tamén a Comunidade Autónoma de Galiza pasan dun sistema de universalización da sanidade, na que o cumprimento do único requisito de empadronamento garante o acceso a nacionais e cidadás estranxeiras e impede a igualdade, a un sistema de aseguramento no que só a persoa que teña a coincidencia da categoría de beneficiario pode acceder ao sistema de saúde. Os fundamentos ou os argumentos sobre os que se construe este Real Decreto compre traelos a colación, compre traelos por falaces e compre traelos por falsos, compre traelos tamén por perviventes no momento actual. O primeiro dos argumentos era, como o propio título do Real Decreto di, a sustentabilidade. Barallando cifras, varios centos de millóns de euros iban a ser aforrados con esta medida. Con este senso, ou neste senso, a Administración do Estado, e por ende, como imos analizar un pouco máis adiante, a Administración da Comunidade Autónoma de Galiza optan por poñer en riba dos dereitos fundamentais un criterio economicista, o aforro económico, fronte aos dereitos fundamentais das persoas veciñas dos municipios. Un aforro que, tan só 3 anos despois da aparición do Real Decreto, o propio ministro de Sanidade, naquela altura, Alfonso Alonso, di que non se ten cumprido e di que o aforro é extraordinariamente moito máis inferior do que se tiña previsto. Un aforro que o Tribunal Constitucional, nun auto de 17 de decembro de 2012, dicía que non era real, xa en 2012. Poucos meses despois da aparición do Real Decreto, o Tribunal Constitucional dicía algo que saltaba ao sentido común de calquera. Non haberá aforro porque o desprazamento do cargo se desplazará da atención primaria á atención de urxencia e de cuidados intensivos, moito máis oneroso para o sistema. O segundo dos argumentos era a loita contra o turismo sanitario, a loita contra os abusos do sistema sanitario por parte da poboación migrante. O Goberno do Estado facía, de novo, de xeito falaz, unha equiparación. Cidadáns europeos e americanos que veñen aquí coa única
finalidade de ser atendidos pola sanidade con persoas que fuxen de países en conflicto, que sufren persecución, que sufren fame, miseria ou guerra. Falaz porque a primeira situación está coberta por dúas directivas europeas, a 2004-38 e a 2011-24, sendo esta última de atención sanitaria transfronteiriza. Falaz porque a segunda das opcións, ou a segunda das situacións, é falsa. É falsa e sabíase naquela altura. As persoas estranxeiras fan un uso menor da sanidade que as persoas nacionais. Non son verbas miñas, son verbas do informe da Obra Social de la Caixa, Inmigración e Estado de Benestar en España, do ano 2011. As persoas migrantes fan un uso da sanidade en torno ao 7% contra o 16,5% das persoas nacionais. Porén, e por contra, só o 6,8% da inversión pública en servicios sociais revirten nas persoas migrantes. E só o 11,2% das rendas básicas de inserción outorgadas no Estado recaen en persoas migrantes. Falso tamén porque as persoas migrantes contribúen ás arcas públicas. Como non o van a facer? Fan as persoas non autorizadas a través da imposición indirecta, fan as persoas autorizadas con traballo e nómina, como fai calquera persoa na súa situación. Fan incluso máis, ou incluso cun saldo positivo por riba das prestacións sociais que reciben. De novo, non son verbas miñas. Son verbas, por exemplo, do informe xa aludido, do informe do Observatorio Vasco de Inmigración e Cuspegui, que arroxa que só por o País Vasco no período entre 2008 e 2012 o saldo era positivo en 78 millóns de euros. Non son verbas miñas, son da OCDE e da OIT, que din que non só as persoas migrantes non causan distorsión no mercado de traballo interno, senón que o favorecen. Non son verbas miñas, tamén son do informe de la Caixa, que di, entre outras cousas, en coordinación cos xa citados, que a afluencia de persoas migrantes no noso país ten retrasado 5 anos o estado de colapso das débedas da Seguridade Social. A consecuencia é que as persoas estranxeiras, corrixo, a consecuencia deste Real Decreto, da aparición e da exclusión, é que as persoas estranxeiras que non poidan acreditar unha autorización para residir quedan excluídas do sistema, mantendo un campo limitado de dereitos. A consecuencia, no conxunto do Estado, 873.000 tarxetas sanitarias deixan de estar en vigor dun día para outro, creando un problema extraordinario de saúde pública, ademais de 873.000 problemas de saúde individual. De novo, non son verbas miñas, non hai por que creer no que eu digo é certo. Son verbas do informe de urxencias sanitarias, vou a citar o título completo, Urxencias sanitarias hospitalarias no Sistema Nacional de Saúde, un estudio conxunto realizado por todos, práctica totalidade dos defensores do pobo dos territorios nacionais, entre eles Andalucía, País Vasco, Canarias e, sorpresa, tamén a valedora do pobo de Galicia estaba neste informe, e tamén a defensora do pobo nacional. Datos que nos levan tamén en verbas, de novo, non miñas, verbas do Comité Español de Axuda aos Refuxiados, que coa entrada en vigor deste Real Decreto en 2012, a sanidade en España sufre un retroceso de máis de 30 anos. Unha situación inaudita de vulneración de dereitos fundamentais no noso país que pervive e está en vigor hoxe. Oxalá puderamos debater sobre a proposta que está hoxe en riba da mesa de presunta, e digo presunta, e subliño presunta sanidade universal do Partido Socialista. Que fai, ou cal é a reacción da Administración galega? Unha reacción formal, crear a Instrucción 15/2012 e a 10/2012 de creación do Programa Galego de Protección Social da Saúde Pública. Un programa a través do cal ou que serve de excusa para que o Goberno galego diga que ou se gabe nos medios públicos de que é o creador ou primeira comunidade autónoma que crea un mecanismo de cobertura das persoas migrantes. Non por dicir unha mentira centos de veces na opinión pública se convirta en certa. E non por existir un aparato formal, a realidade muda automáticamente. O DOGA non ten ese poder. O DOGA non modifica a realidade únicamente porque unha norma apareza nel. E explícome. Esta instrucción, este programa galego, crea un conxunto de íter burocrático que conleva que as persoas migrantes teñen que aportar un total de entre 8 e 10 documentos diferentes para ter prestación cuberta polo sistema público. Documentos que teñen que obter na Administración Autonómica, no Servizo de Empadronamento dos Concellos, nos Servicios Sociais Comunitarios, no Rexistro Central de Estranxeiros, nas autoridades estatais do seu país de orixe e na Policía Nacional. Pensemos no que significa para unha persoa non autorizada para residir no país ter que se desplazar en varias ocasións á Policía Nacional a solicitar un papel ou un documento no que se acredite que non está no país de maneira legal. Teño que ir a solicitarlo un organismo que vai a expedir as ordes de expulsión e que vai ir a miña casa de terme a expulsarme do país. Eso é o que crea deliberadamente e decididamente o Goberno galego. Isto non é un problema creado en Madrid e do que o Goberno galego
non pode facer nada, outro non ten marxe de actuación, ou igual que mencionaba Rosa para a saúde mental. É un problema que Galiza decide manter pervivente. O resultado da burocracia, pois, é que a persoa terá sufrido malos entendidos, episodios de desprecio do persoal funcionario, de racismo institucional e de xeración de custos económicos polas taxas administrativas de expedición, custos que non calquera persoa pode subsumir ou pode asumir. Falo de racismo institucional, de novo non son datos meus, son datos do informe executivo de SOS Racismo en Galicia que detecta un total de 70 episodios racistas, do cal o 80% son racismo institucional. Destos 56 episodios, o 44% son relacionados co acceso á saúde. Ollo, non só na marxe pública de racismo institucional relacionado coa sanidade, naquelas episodios de racismo relacionado con entidades privadas, o 79% son tamén relacionados coa sanidade, ou co bloqueo de acceso a servizos sanitarios. O Sergas decide, pois, en 2012, crear un sistema opaco, complexo, inaccesible para as persoas migrantes, con barreiras procedimentais, barreiras lingüísticas, inexistencia de servizos de asesoría xurídica, indisponibilidade dos centros Sergas para asesorar ou facilitar sequera a documentación de solicitude de medidas especiais ou do Programa Galego de Protección de Saúde Pública. A Xunta de Galicia decide operar unha deliberada e, engado, obscena deixación de funcións, facendo recaer nos servizos sociais comunitarios das administracións locais e nas entidades de acción social a representación das persoas migrantes. Que pasa con aquelas persoas migrantes que non chegan ás entidades de acción social? Que pasa con aquelas que non saben onde deben dirixirse no servizo social comunitario? Agora ben, tamén a Consellería de Sanidade decide, coa creación deste programa galego, deixar fora unha serie de colectivos nunha decisión autónoma, colectivos especialmente e extraordinariamente vulnerables. Están fora do programa galego, aquelas persoas que non opten o programa galego ou que non poidan optar o programa galego, non terán asistencia cando sexan enfermos crónicos, nin persoas con diversidade funcional, nin persoas con discapacidade, nin persoas que requiran rehabilitación funcional, nin persoas que demanden servizos de saúde mental, tampouco a práctica totalidade da poboación xerontolóxica. Vai a ter atención se non entra no programa galego. Só para ilustrar o que eu estou dicindo, en datos de informes de entidades de acción social, en torno a 1.900 persoas entran no programa galego das 9.000 de potenciais solicitudes. Démonos conta da magnitude da exclusión. En terceiro termo, o Goberno galego decide, e agora engado, en contra do que dispón a normativa nacional, confundir deliberadamente o que é alta hospitalaria e o que é alta médica. Con isto, creamos un problema de saúde pública, porque non atendemos ás persoas hasta o fin do seu proceso clínico e o seu proceso asistencial. Di o informe que xa citei dos defensores do pobo nacionais, de novo, non son palabras dun radical ou dunha entidade parcial ou partidaria. A partir do momento da alta hospitalaria, xorden dificultades para que o paciente sexa derivado a dispositivos asistenciais de atención primaria ou especializados. Dificúltase a diagnose, incluindo a práctica de probas diagnósticas e a instauración de tratamentos médicos cirúrxicos ou farmacolóxicos necesarios. É dicir, produces un baleiro na situación das persoas que provoca a longo prazo e, como dicía o Tribunal Constitucional, un maior gasto polo desprazamento aos servizos de urxencia e emerxencia e non a prevención ou a diagnose precoz que resulta en termos de longo prazo moito máis económica para o sistema. En cuarto lugar, o Goberno galego opera deliberadamente un sistema de facturación sistemático dos servizos que deben ser gratuitos. As persoas, aínda que estén fora do programa galego, teñen dereito á atención gratuita, así o di a Lei de Calidade e Cohesión do Sistema Nacional de Saúde, 16/2003, en caso de menores de idade, atención ao embarazo, parto e posparto e atención de urxencia ou emerxencia hasta alta médica. Neses supostos, calquera persoa, e así o di a normativa nacional e galega, ten dereito á atención sanitaria nas mesmas condicións que un cidadán nacional. Moi ben, isto é así no xeito formal. Agora, na práctica, como veño dicindo, produces unha facturación de servicios cos denominados avisos de facturación á poboación migrante, menor de idade tamén, a poboación migrante embarazada tamén, e a poboación inmigrante que acode a servicios de urxencia ou emerxencia. De novo, volvo a non dicilo eu, volven a dicir os defensores do pobo nacional, que indican, e cito, a carencia de tarxeta sanitaria tradúcese nun indicador a priorístico do dereito dos usuarios, pois a ausencia da mesma basta para xestionar o compromiso de pago ou expedir factura dos gastos, tratando de asegurar a cobertura económica da asistencia que se proporciona. Deste modo, o Sergas, o Servizo Galego de Saúde,
opta por crear un clima de medo, desconfianza e recelo de cara aos servizos públicos, que acaba por redundar nun problema de saúde pública e, de novo, de saúde individual. Quero traer a colación que os artigos 35 e seguintes da Lei de Estranxeiría manifestan que unha persoa con débedas tributarias ou débedas á Seguridade Social non vai a ter posibilidade de renovar o seu permiso de residencia temporal, co cal non é inocuo que unha persoa teña unha facturación de servizos sanitarios que non pode pagar. Estamos falando de facturacións que, dependendo da patoloxía, poden chegar a varios miles de euros. Imaginemos que posibilidade ten de afrontar un pago de miles de euros unha persoa sen autorización para residir, que non pode, por tanto, ter un traballo legal no noso país. Poden ser 14.000 euros, daríalles igual que foren 14 millóns. Nin nun caso van poder pagalo, nin no outro tampouco. Non son verbas miñas, e volvo a traer criterios de autoridade que me ultrapasan. O informe da infancia en Galicia de UNICEF de 2018 di, recollendo datos de Médicos do Mundo, que Galicia é a comunidade autónoma do Estado na que se recollen maior número de vulneracións en materia de dereito sanitario e dereito fundamental á saúde. UNICEF, o Organismo de Nacións Unidas para a Infancia e a Adolescencia. Se queremos falar de datos, faría a apreciación de que non nos deixemos levar polo tentador que supón facer, digamos, colocar unha situación preponderante o cuantitativo sobre o cualitativo. Non se trata diso, pero por aportar algúns datos. Médicos do Mundo, nos seus informes de vulneracións, di, para o informe do ano do 2016 e 2017, que na Galiza existen 107 casos de exclusión de dereito á saúde, 69 deles en mulleres. Por cuestións de tempo non vou a referir á perspectiva de xénero, que sería extraordinariamente interesante nesta cuestión. Cifra que chega e sube hasta os 114 casos de vulneracións en Galicia para o período entre 2017 e 2018. Setembro de 2018. Entre os datos que se inclúen nestes informes, que lles invito encarecidamente a consultar, resulta ou resalta o de facturacións. 4 supostos ou 4 expedientes de facturacións reclamadas en 2015. 74 en 2018. Que significa que se desbordan as capacidades de reacción das entidades de acción social. Chegan máis expedientes dos que se poden resolver. Hai persoas que chegan, xa é difícil que poidan chegar ás entidades de acción social, que non ven satisfeito o seu dereito á atención gratuita porque non hai quen reclame, non hai quen poña sobre negro sobre branco un recurso administrativo, que, por outro lado, non é fácil de redactar. Para un cidadán nacional, e dou fe porque eu, parte da miña ocupación é redactar este tipo de recursos. Que provoca todo este clima, ou cal é unha das conclusións deste todo o clima que veño a poñer de manifesto? Que, según o estudo da Universidade de Pompeu Fabra, o incremento da ratio de mortalidade da poboación migrante nos 3 anos posteriores á aparición do Real Decreto é do 15%. 15% de ratio de mortalidade en 3 anos. Non sei se somos capaces de albiscar a magnitude do problema. 70 mortes adicionais de persoas migrantes no conxunto do Estado por culpa do Real Decreto. Culpa directa do Real Decreto. Achégome xa á parte final da miña exposición. Non quero parar de insistir nunha cuestión. Isto non é un problema dun Real Decreto de Madrid que Galiza non tivese opción de regular de outra maneira. De feito, hai 17 comunidades autónomas e cada unha delas diseña un sistema distinto. Hai partes do noso Estado que optaron por unha norma de carácter legal. O País Vasco, Andalucía, ou Canarias, Navarra optaron por unha lei. Galiza optou por unha instrucción, 2 instruccións. Optou por un empadronamento, por exemplo, de 6 meses para o programa galego. Outras comunidades optaron por un empadronamento de 3 meses. Galiza opta, puido e non quixo outorgar cobertura sanitaria ás persoas migrantes a través dunha norma de rango legal. Galicia puido e non quixo crear unha lei garantista que loitase contra o sistema de aseguramento de Madrid, ou que nos viña imposto polo Real Decreto. Galicia puido e non quixo crear un sistema burocrático eficiente, fácil, accesible para as persoas migrantes. Malia as continuas queixas e chamadas de atención das entidades, non é posible tramitar o programa galego nos centros de saúde, que é o centro no que deben tramitarse. Ali non hai documentación e ali non hai persoal formado. Di, nunha das citas que non extractei, o informe dos defensores do pobo nacional, que as facturacións ou os avisos de facturación se xeran incluso antes da triaxe. É dicir, antes de saber por que patoloxía a persoa ou que prioridade ten a patoloxía da persoa que acude a urxencia, xa ten un aviso de facturación. Galicia puido e non quixo dar cobertura a persoas idosas, a persoas con patoloxías crónicas, a demandantes de servizos médicos en relación coa identidade de xénero, a persoas en situación de fin de vida.
Non sei se somos capaces de albiscar de novo cal é a magnitude dunha persoa non autorizada para residir nunha situación fin de vida que non pode demandar sedación no sistema público de saúde. E son casos que se teñen dado aquí na Galiza. Galicia decidiu optar por un sistema no que os avisos de facturación coactivos, ilegais e atreveríame a dir inmorais son a práctica habitual no sistema cando unha persoa migrante acode a demandar servizos. Optou así por primar a eventualidade do cobro sobre os dereitos fundamentais das persoas. Dereitos fundamentais que eu non traio aquí e que eu non creo. Dereitos fundamentais que o Estado e a Comunidade Autónoma de Galicia, na medida en que é unha administración pública, ten a obriga de cumplir. Son dereitos que nacen da Declaración Universal de Dereitos Humanos, do Pacto Internacional de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais, do Convenio para a Eliminación de todas as formas de discriminación contra a muller e do Convenio de Dereitos do Neno, só por citar os 4 máis importantes. Galicia decidiu deliberadamente crear unha cultura na administración e en parte dos servizos de admisión, obviamente non vou a defender que en todos, e eso sería falso pola miña parte, crear unha cultura de xenofobia e racismo institucional, directo e inmediato cara ás persoas migrantes, no momento mesmo de atravesaren a porta de urxencias. Galicia decidiu crear un sistema especialmente gravoso con respecto ás mulleres migrantes. As mulleres migrantes non teñen, en principio, acceso a unha interrupción voluntaria do embarazo. As mulleres migrantes só teñen acceso ao seguimento do seu posparto durante un prazo de 2 meses. Todo o que sexa posparto ou complicacións derivadas do nacemento, que ultrapase os 2 meses, en principio non está cuberto. Galicia decidiu misturar e confundir en perxuízo das persoas migrantes as figuras de alta hospitalaria e alta médica. Confundir tamén a información. É habitual, aínda hoxe, ir aos centros de saúde e ver cartéis enormes nos que reza non se atenderá a persoas sen tarxeta sanitaria, e nos que se establecen os mecanismos de cobro para unha prestación. Ollo, non existen os mesmos tabuleiros de dereitos das persoas migrantes, de avisos de cales son as circunstancias que justifican un acceso gratuito ao sistema ou de que documentación hai que traer para entrar no programa galego ou nas medidas especiais. Xa, o último que vou dicir con respecto á miña intervención, non crean que as miñas verbas son destructivas ou que obedecen única exclusivamente a intereses inconfesables. Parafraseo o que dicía o presidente da Xunta de Galicia neste mesmo foro no día de onte. Ou vale, pénseno. Pense que as miñas verbas son destructivas e que teñen intereses inconfesables. Agora, estén dispostos tamén a pensalo do defensor do pobo nacional, da práctica totalidade dos defensores do pobo do Estado, da Veludería do Pobo, de Amnistía Internacional, de UNICEF, de Médicos do Mundo, da Rede Acolle, de SOS Racismo, do Comité Español de Axuda aos Refuxiados, do Comité Español para a Eliminación da Discriminación Racial, e pénseno tamén, miñas señoras e meus señores, de todas as mulleres e homes migrantes que levan anos vendo como que debera ser un dereito fundamental no noso país é usurpado polo Goberno da Nación e é cercenado e obstaculizado deliberadamente polo Goberno autonómico galego. Moitas grazas. En lugar, e como fixeron os meus compañeiros e o meu compañeiro e a miña compañeira, trasladar o agradecemento pola vosa comparecencia aquí e a xenerosidade de facelo a pesar de que estemos nestas condicións e non na comisión que impulsamos os 3 grupos da oposición por ese veto que xa comentamos previamente, non? Eu quería sumarme o que as palabras que se pronunciaron previamente e tamén trasladarvos que para min particularmente que xa estaba na anterior legislatura e que no caso sobre todo do Real Decreto 16/2012 pero tamén en relación á ausencia dun plan de saúde mental levamos moitos anos trasladando iniciativas a debate tanto na Comisión de Sanidade como no propio Pleno cun éxito pois máis ben escaso e tamén positivo escoitar aos profesionais e ás persoas que traballades nos diferentes campos trasladarnos a vosa visión aquí, porque en ocasión se asume por parte do Goberno que o que facemos as organizacións políticas e os grupos parlamentares é retorcer a realidade simplemente porque nos era un beneficio político, cando a realidade que intentamos, con máis ou menos acerto, trasladar as denuncias que fan os profesionais e tamén os colectivos sociais.
En primer lugar, me querería referir á situación da saúde mental e a exposición que se trasladou aquí. Hai algúns aspectos que nós xa discutimos e trasladamos en iniciativas en diversas ocasións. Falábades do problema existente en Conxo, que é certo que xa o debatimos aquí, e tamén no caso da Coruña nos denunciamos tamén en múltiples ocasións a raíz desas denuncias dos profesionais e do propio movimento sobre o falecemento de algún doente dentro da unidade, non? Esa situación, de feito, eu mesma visitei a unidade, o xefe de servicio impediume entrar nas dependencias da propia unidade, simplemente tivemos unha xuntanza fora, accedimos a outras zonas comuns, pero non puiden entrar e non me deixaron visitar esa habitación de contención. Nos coincidimos na necesidade de abogar por esa retirada e nos temos reunido, me teño reunido tanto co Colexio de Psicólogos e Psicólogas como con Movemento e con outros colectivos de saúde mental que indican pois o incremento do uso das contencións e tamén dos psicofármacos por mor da ausencia de profesionais suficientes en moitas unidades. Xa fixeches unha valoración, eu quería tamén trasladar que nos preguntamos por escrito a Xunta sobre o consumo de psicofármacos, sí que recoñecen un incremento do consumo tanto de antidepresivos, hipnóticos e sedantes, aínda que o porcentaxe que nos dan en Galicia é inferior, e nos din que non hai datos en relación á saúde mental, sino que o dato que nos dan é para toda a sanidade pública, é dicir, para todas as especialidades, para atención primaria, etcétera, etcétera, e se vos non considerades que sería relativamente doado ter un dato relativo solo á saúde mental, agora que está informatizada a historia clínica. Ahora nos din que non é posible e quería saber tamén esa valoración. Despois, se falou aquí da atención infanto-xuvenil e xa na anterior comparecencia na que viñeron compañeras pediatras a esta comisión, nos dixemos que a Xunta maltrata directamente os dereitos dos menores e o dereito á saúde dos menores neste país, en contra dese discurso que moitas veces se presupón ou presumen del pro natalista e a favor de que nazan nenos. Realmente logo non hai servicios axeitados para estes nenos e nenas e quería que nos fixeras unha valoración da ausencia de asistencia psicolóxica dos nenos e nenas en algunhas áreas sanitarias, en algúns distritos, e tamén a recente supresión, no caso de Coruña, do acceso a este servizo de nenos, aos nenos e as nenas. Por outra parte, un elemento que denunciamos tamén dende Marea o pasado verán, en canto tivemos coñecemento, foi esa privatización encuberta a través dos convenios con Cruz Vermella, La Caixa, diversos convenios que están en vigor e que nos inicialmente tiñamos o coñecemento na Coruña, pero que posteriormente reuníndonos tamén co propio Colexio de Psicoloxía tivemos coñecemento que estaban en marcha en outras áreas sanitarias. En concreto, se puso en evidencia no que ten que ver coa asistencia no accidente no accidente da pirotecnia de Tui e que aparecean persoas por aí asistindo as persoas afectadas, as familias afectadas. Que impacto ten isto a hora de organizar o dereito ao acceso á saúde, que impacto ten na saúde e que si considerades que xera inequidade e un problema de saúde, que evidentemente non é un problema cos profesionais, sino coa privatización do propio servizo. E despois, un elemento que tamén é importante, que levamos anos reclamando ese plan de saúde e que a día de hoxe seguimos sin ter coñecemento. Polo que sabemos, a Xunta fixo uns grupos de traballo que creemos que non foron moi fructíferos. Nos gustaría que, si poderías trasladarnos algunha información sobre o mesmo ou valoralo. E sucedeu algo semellante co plan de prevención do suicidio. Se denunciou nesta Cámara tamén o incremento de suicidios tamén nas unidades de hospitalización e se nos tratou de alarmistas. Non sei se nos podes facer unha valoración ao respecto. Con relación ao acceso ao dereito á saúde, non á exclusión sanitaria, eu inicialmente trasladar que o Real Decreto 16/2012 supón o reto ou supuxo o problema máis grande de cara á exclusión sanitaria, pero que tamén hai outros elementos relacionados coas condicións sociais e fundamentalmente económicas da xente a hora de acceder á saúde, a dispersión poboacional, que non daría tempo a tratar hoxe, pero que seguramente son moi importantes.
En relación ao 16-2012, eu quero poñer de manifesto que en contra do que parece agora, neste momento, que parece que ascende ou hai unha corrente xenófoba ou de ultradereita, isto xa existía previamente e que no caso de Galicia ten precisamente, queda patente nas medidas postas en marcha por parte do Partido Popular e, polo tanto, esa xenofobia non é nova e fica, de alguna maneira, respaldada por parte do Goberno. Me gustaría que nos trasladaras, aínda que poda resultar obvio, que sucede con esas máis de 7.000 persoas que quedaron fora da tarxeta de beneficencia, que é ese programa galego que nomeaches, e fora tamén da tarxeta ordinaria, obviamente. Tamén, despois dos primeiros anos, algunhas ONGs nos trasladaron durante o traballo que fixemos que había tamén problemas non só con as persoas en situación considerada irregular, non, ou sen papéis, senón tamén con aquelas que accedían ou que chegaban por reagrupación familiar e que nese caso era precisamente no que menores e persoas maiores se quedaban sin asistencia. Si tes algunha valoración específica a respecto deste elemento. E logo tamén me gustaría que trasladases, aínda que non é o problema relacionado cos migrantes, hai outra exclusión relacionada co 16/2012, que é a exclusión no acceso á farmacia, que para os migrantes é total e absoluta, pero que tamén para outras persoas o é. E despois hai outro elemento a maiores, que é a exclusión para todas as persoas que non teñen un aseguramento. E comentaba agora tamén Julio o criterio de clase tamén as persoas pobres que quedan excluídas, e neste caso denunciamos dende o inicio que aquelas persoas, moitos casos mulleres divorciadas que non tiñan unha tarxeta que a escribirse se quedaban excluídas, e non sei se hai algunha información en relación a este elemento. E finalizo xa e darvos outra vez as gracias polas intervencións, polas respostas que nos ides dar e, dende logo, por estar aquí hoxe con a noite. Espero que poida contestar, ainda que xa brevemente, a todo así en xeral. Vale. O punto de partida, entón, un novo modelo, porque parece que teníamos un problema económico, que vivíamos por riba das nosas posibilidades, que se estaba gastando moito, etc. Non? Bueno, tamén xa resulta ser que non, que en saúde mental, a verdad que sempre estivemos deficitarios en recursos e en profesionais, co cual, eso de que gastábamos demais non era certo, vale? Ademais, tamén, coa implementación desa mantra de facede máis con menos porque podedes. Bueno, non nos podemos duplicar, nin en tempo, nin en persoas, nin clonar. Entón, aínda, vale, aceptando que é imposible a máxima de que é unha cuestión económica, entón que había que recortar ou conter o gasto, que non é certo, hai outras cousas que non teñen que ver cos cartos, vale? Por exemplo, a opacidade de datos, a opacidade de información, datos que temos, porque somos traballadores que estamos todos os días traballando, tamén xerando datos que a Consellería pode utilizar para facer un estudio do que temos, non para devolver os profesionais, de tal forma que se tomen decisións, non? Sobre prioridades, onde poñer os recursos, etc. Entón, a primeira parte, que iso non ten nada que ver coa economía, é esa que falta. Opacidade. Temos datos, pero non hai unha fluidez na información e na comunicación dos mesmos, que axudaría moitísimo aos profesionais que traballamos no día a día a resolver situacións, a priorizar e a elaborar. O Movemento Galego da Saúde Mental e os profesionais nos queixamos durante moito tempo, de forma repetida, ainda agora, funcionamentos pouco democráticos nos servicios, vale? Simplemente non nos preguntan que nos parecen as cousas, cal é a nosa visión, propostas. Se non hai unha reunión de servicio, algo tan sencillo, non somos 500 persoas traballando. Hai servicios máis pequenos, máis grandes, pero se non hai unha reunión de servicio onde haxe un orden do día, onde podamos poñer, engadir no orden de día determinados temas, eso xa é un problema en si mesmo. Por qué? Porque o que non se rexistra non se fala, o que non fala non existe, etc. Vale? Temas, por exemplo, da prevención de suicidio. Bueno, pois sí que hai experiencias en Galicia. Hai unha unidade de prevención de suicidio en Ourense, que xa non recordo, lembro cantos anos, pero polo menos xa vai haber 10,
que tamén ten datos, ten moi bons resultados, e que eso se podería exportar ao resto das áreas sanitarias de Galicia, por exemplo, non? Poñer en común o que se está a facer, a experiencia acumulada que teñen os compañeiros e compañeiras, e, se parece que é eficaz, pois trasladala ao resto das áreas. É dicir, hai cousas que non son cuestión de económicas. Moito menos son cuestións económicas os temas dos dereitos. Vale? Unha planificación responsable no que a prioridade sexa o apartado de dereitos, apartado de xénero, apartado ético, e que tamén está a faltar hoxe en día. Entón, sí, se poderían facer máis cousas. Sí, hai datos suficientes para poder coñecer e decidir por onde ir. Está todo inventado, quero dicir, hai experiencias tamén noutros países, eso non é cuestión de facer nada novo, é ver o que hai noutros países, o que funciona, e trasladalo á nosa comunidade, non hai problema niso, non? Pero se ninguén pregunta, nos parece, pois xa non, claro, non hai resposta. Entón, sí que se poden facer cousas, sí que existen experiencias, sí que hai datos, sí que hai resultados que nos van a indicar por onde ir. Hai resolucións de como facer as cousas, por exemplo, na abolición de contencións, vale? Hai de sobra, hai información de sobra para poñer en práctica, vale? Sí, como dicía a compañera, son moitas cuestións a mencionar e intentar pasar por todas elas sin, digamos, mencionar cada unha delas en concreto, non? En primeiro termo, sí que quería recoller algo que deixei pendiente comigo mesmo, que é o de mencionar a outros colectivos aos que eu non puiden dar voz hoxe por cuestións de foco. O primeiro deles, ou a primeira das minhas mencións, era tamén a que aludía o deputado do Partido Socialista de Galicia, que é aquelas persoas con poucos recursos. El aludía, sin mencionalo, a cuestión da aporofobia, dicir, o odio, ou digamos, a atitude negativa contra as persoas polo mero feito de non ter recursos. Quero deixar mencionados tamén as persoas con discapacidade, que teñen enormes eivas de acceso ao sistema. Constame que a Xunta de Galicia ten constancia, que este Parlamento ten constancia das eivas de acceso, por exemplo, das persoas xordas a un procedimento de consentimento informado no que exista un fluxo de información que garanta o principio ético de autonomía. Deixei, como tamén dixo na miña exposición, moi fora a perspectiva de xénero por cuestións de tempo. Deixei moi fora en xeral a moitos colectivos dos que me gustaría ter falado con profundidade. Creo que isto é unha folla de ruta e creo que é unha escolla e non teño outra opción que pensar iso. Quero dicir, eu intento facer de min unha persoa relativamente analítica, eu intento buscar cales son os razonamentos ou fundamentos dunha determinada medida. Non teño a tentación de pensar que unha persoa é mala per se, diabólica per se. Cando aparece o Real Decreto, intentamos ler a exposición de motivos, intentamos ver cal é o fundamento da aparición desa norma. Con que nos atopamos? En primeiro lugar, coa forma escollida. Un Real Decreto. É dicir, unha norma que alude a motivos de urxencia ou emerxencia para a súa produción, onde estaba a urxencia e emerxencia na atención ás persoas migrantes. O que teño que pensar automáticamente é que se empregou esa forma normativa para furtar o debate no Parlamento Nacional, para que as cifras non saíran á vista. E para que non saíra á vista un segundo elemento, a falta de memoria económica do Real Decreto. De onde salen as cifras de aforro de centenares ou milleiros de euros? Son imaginativas, son especulativas, non hai unha memoria económica que apoie isto. Onde está a memoria de impacto en materia de dereitos humanos do Real Decreto? Ollo, onde está a memoria de impacto en dereitos humanos das instruccións creadas polos Sergas? Porque o Servizo Galego de Saúde reúnese con a Amnistía Internacional no ano 2017. No seo da elaboración por a Amnistía Internacional do informe, cito, perdón por citarlo no seu idioma original en castelán, la receta equivocada, el impacto de las medidas de austeridad en el derecho a la salud en España. Informe centrado en Andalucía e en Galiza. A Xunta reúnese con a Amnistía Internacional e dille directamente que non existe avaliación de impacto en dereitos humanos das instruccións. Bueno, como sabemos que van a ter un impacto positivo? Hasta que punto vai a ser positivo? Hasta que punto é negativo? Non existen elementos de xuizo. Como dixen durante a miña exposición, non hai argumentos de base económica. As persoas migrantes que chegan ao noso país favorecen o noso mercado de traballo, retrasan a quebra do sistema de seguridade social, aportan máis do que reciben, non fan un uso abusivo da sanidade. Cal é o argumento se non é o economicista? Como dicía vostede, hasta a saciedade teñen dito os organismos de Nacións Unidas que hai que derogar o 16/2012.
Xa perdín a conta de cantas veces o Comité para a Prevención de Tratos Inhumanos e Degradantes, o Comité de Seguimento do Pacto de Dereito Internacional de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais, o Comité de Seguimento do CEDAW, exixiron a España a derogación do decreto. Xa perdín a conta dos pronunciamentos e resolucións da Unión Europea en materia ou dentro da Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea que exixían a derogación do decreto. Non hai unha vontade política de cumprir ou de dar valor aos dereitos fundamentais como algo importante. É a única conclusión factible. E se non é a única conclusión factible, por favor, facilíteseme outra. Cal é a explicación ante todas estas evidencias que son empíricas e son obxectivas? Eu pido moitas cousas do goberno do país no que vivo. Pido moitas, algunhas delas son simples. Unha destas, que é simple, é a empatía. É a capacidade do gobernante de se poñer no lugar da persoa gobernada. Onde está a empatía coas persoas migrantes? Non estamos falando dunha situación cómoda, hipotética, que permita tempos de espera. Falamos dunha persoa en situación non permitida de autorización de vivenda no noso país que ten un problema de saúde, e que o ten xa, e que ten dor hoxe, e que esperar un día é esperar 24 horas con dor. Ou ver sufrir os seus fillos, ou ver morrer de cancro o seu pai na casa. Onde está a empatía ou a capacidade do goberno galego de se poñer na situación? Non existe empatía, existen cifras, non as tábuas. Recordo tamén, e recordo especialmente con especial dor ao conselleiro de Sanidade dar cifras de recadación de facturación de servizos de persoas migrantes nos medios de comunicación. Obvio, non aludía á diferenciación entre cal era a orixe de facturación de uns e outros. Todo isto é nunha consecuencia que non sei se está sendo medida por parte do poder público, agardo que sí. Agardo realmente que sí, é que isto cala na poboación. Cala e cala moito. Dicían Bustillo Llorente e Grande Martín, son dous catedráticos de universidades españolas, eles publican un informe en 2017 que leva o mesmo título, resulta un pouco extraño, leva o mesmo título que o informe da La Caixa, digamos, a inmigración e o estado do benestar en España. Eles din que o 45% da poboación española, 45% da poboación española, cree que as persoas migrantes abusan do sistema sanitario. Que caldo de cultivo social estamos creando con estas proclamacións públicas, con dar voz ou dar veracidade ao turismo sanitario, con dar pábulo ao efecto chamada? Que efecto chamada exactamente? De verdad cree o conselleiro de Sanidade que unha persoa empeña o seu patrimonio da súa familia, cruza un continente, arrisca a súa vida e se pon en mans de mafias para unha operación de artrodese lumbar? De verdad tan boa cree que é a nosa sanidade? Sinto decepcionalo, a nosa sanidade non se coñece nos povos recónditos do Congo nin en determinados países sudamericanos. Non somos tan bons no noso, lamentablemente. Cal é o futuro? Sinto deixar unha nota discordante. O futuro que eu vexo para a sanidade das persoas migrantes é negro. Negro porque volve a producirse unha mensaxe que cala na sociedade. Xa se produciu a universalización da sanidade. Xa se derogou o 16/2012. Sorpresa para todos os asistentes e para as persoas que poidan ver a grabación. O 16/2012 hoxe está en vigor. E o novo Real Decreto, do Partido Socialista non deroga o 16/2012. Modifica o 16/2012. Non volve ao sistema de aseguramento universal. É unha cuestión que, bueno, Male as expresións faciais do compañeiro do Partido Socialista non son opinables. Non se produce a derogación e non se volve ao sistema. O que se fai é un novo acomodamento da idea de aseguramento. Relaxen os requisitos, pero de novo volve a haber moitos problemas. No que me consta agora mesmo, problemas extraordinarios en como van a interpretar as comunidades autónomas o Real Decreto do PSOE. Eu facía mención durante a miña exposición a que as persoas menores de idade, atención ao parto, embarazo e posparto, e as atencións de urxencia e emerxencia están cubertas. Están cubertas en moita normativa, na lei de estranxeiría e na lei de cohesión. Co novo decreto do PSOE estas tres figuras desaparecen. A que nos imos agarrar para exixir unha atención cuberta polo servizo público? Ao que as comunidades autónomas interpreten e sabemos ou sospeitamos cando menos como vai interpretar a Xunta de Galicia. É dicir, sería difícil universalizar o sistema? Non, sería tan sinxelo como derogar o 16/2012. Se non hai eivas de carácter económico, non hai eivas de carácter social, o mecanismo formal é sinxelo. Agora, o custo político de facelo,
Como facer calar esa mensaxe ou a mensaxe de que isto é conveniente na poboación? Iso é fariña de outro costal. Agora, formalmente é sinxelo volver á universalización, basta con universalizar. Efectivamente, existe unha exclusión farmacolóxica. As persoas migrantes exclúeselles do acceso a determinados servizos, pero tamén o decreto 16/2012 establece o copagamento de servizos farmacéuticos para persoas migrantes e outros colectivos tamén, pero para as persoas migrantes. Con respecto a persoas menores de idade e a outras categorías dentro das persoas migrantes, o copagamento alcanza o 40%. 40% é unha cifra que se antolla digamos, arbitraria. Non deixa de ser o 40% dunha cantidade nunha persoa ou nunha familia que seguramente non teña ingresos coordinados. Hai estatísticas que se teñen publicado este mesmo ano de cantas familias na Galiza viven única e exclusivamente con prestacións sociais. Todos sabemos ou coñecemos as cifras que se manexan, por exemplo, para as rendas de inserción no ámbito galego, e o que supoñen estas rendas de inserción no, por exemplo, prezo medio dos alugueiros na Galiza. Vexamos que marxe de insumos das familias pode quedar para este copagamento farmacéutico e hasta que punto isto non é un problema. O informe que é o día dos defensores do pobo nacionais di que hai un problema no seguimento farmacolóxico das patoloxías. Non só un problema de seguimento, son que hai unha quebra directa. Cando un está en urxencia e emerxencia, a prestación farmacolóxica está garantida, dase a través da farmacia hospitalaria, unha vez un está de alta non ten dereito a utilizar a súa tarxeta nas oficinas da farmacia, deixa de tomar o tratamento. Non quero entrar na casuística, non vou entrar na casuística, pero sí mencionar que nas entidades de acción social hai, digamos, fenómenos extraordinariamente graves relacionados con isto. Como se palia? Como se pode? Con mecanismos que non sempre son oficiais, hai que poñer en riba da mesa esta cuestión tamén, con moita voluntariedade das persoas que traballan nas entidades de acción social, moita voluntariedade de persoal sanitario, que traballa cando non debe traballar, traballa en circunstancias nas que non debe traballar. Como se pode en situacións de desbordamento, en moitos dos casos. Eu non mencionaba de xeito baladía os servizos sociais comunitarios das administracións locais, son servizos que de por sí están colapsados. Hai moitas trampas no Real Decreto 16/2012 que non tuve en ocasión de mencionar. Unha delas é unha trampa que se vai a repetir no novo decreto de SOA, é facer residenciar moitas cousas en servizos sociais. Isto engade aleatoriedade, porque depende de que persoa che toca en servizos sociais. Engade tempos de espera, porque os servizos sociais non dan citas para o día seguinte. Hai meses de espera en algúns administracións para ter cita nos servizos sociais. Co cal, o panorama vexo negro, hai exclusións tamén na farmacia, isto é certo, e penso que sí, deliberadamente é unha folla de ruta. Só por aportar un dato máis, se o que se plantexou no seu momento o Goberno Nacional, o do Estado e o da Galiza era recaudar máis, por que non o fixo nos cidadáns europeos? Explícome. Há un informe do Tribunal de Contas que lles darei a data concreta se queren buscalo, o informe do Tribunal de Contas de 29 de marzo de 2012, que di que hai un déficit na recaudación polas prestacións sanitarias a cidadáns europeos. Por qué? Pola neglixencia do Estado español en cobrar. Estamos poñendo os esforzos, estamos poñendo a óptica nos cidadáns europeos que veñen a recibir prestacións e non son, o Estado non é reembolsado por estas prestacións, non, poñémola, e como dicía acertadamente o deputado do Partido Socialista, nas persoas que non teñen recursos. Unha visión de novo aporofóbica da cuestión. Sinto moito deixar este mal sabor de boca, pero é a miña opinión e é o meu parecer. Gracias.